20 de marzo celebrouse o Día Mundial do Ril, centrado este ano no papel que xoga este órgano na aparición de enfermidades cardiovasculares. Para chamar a atención sobre este feito, descoñecido para a maioría da xente, a Asociación Alcer de Loita contra as Enfermidades Renais paseou pola capital galega máis de 100 metros de electrocardiograma. Oxe, o que decimos é cuida os teus riles e desa maneira cuidarás o teu corazón e vivirás máis anos. Facemos esta campaña para que a xente se anime a que sea donante de órganos, porque é moi importante. Hoxe en día hai moita xente que necesita moitos órganos. Máis da metade dos galegos descoñece os síntomas da enfermidade renal crónica, unha patoloxía que afecta ao 10% da poboación española, en moitos casos sen que os afectados o saiban. La enfermedad renal crónica tiene una gran repercusión, tanto social como sanitaria y a nivel económico, que está aumentando progresivamente. Actualmente la incidencia estimada de lo que es la enfermedad renal crónica, lo que es el enfermo en diálisis, está en torno a 126, 130 pacientes que entran anualmente en diálisis por millón de población. Y se estima que en los próximos años un crecimiento de esta incidencia en torno a un 5%. A diabetes e a hipertensión son dous factores de risco vinculados ás enfermidades renais, mais o Día Mundial do Ril deste ano quíxose centrar nas enfermidades cardiovasculares, que teñen un risco de aparición moito maior en pacientes que sofren enfermidades renais. Es importante tener el conocimiento de esta enfermedad porque un enfermo renal ya en programa de diálisis pues se multiplica hasta por 10 el riesgo de padecer un evento cardiovascular, ¿no? O sea que, aparte de que muchas enfermedades van a repercutir en el órgano, en el riñón y llevar a una insuficiencia renal, el órgano, una vez afectado, va a repercutir sobre el resto de los órganos y sistemas del organismo, ¿no? Para informar sobre estes riscos e promover a vida saudable, no Día Mundial do Ril, Alcer realizou unha campaña de prevención da enfermidade, informando na rúa en centros educativos e promovendo ademais a doazón de órganos e tecidos. Levo desde 2003 luchando polo órgano e aí seguimos. Levo 9 anos luchando e de momento estamos esperando. De momento me encontro ben, fago bastante ejercicio. Temos tamén na asociación temos actividades, facemos yoga, facemos pilates, facemos piscina. O ano pasado, en concreto 31 de decembro, había máis de 400 persoas en Galicia esperando un trasplante. Das cales 70 ou as trasplantaban nun ano ou se morrían. E cando morres, non existe unha segunda oportunidade. Podes creer na reencarnación, podes creer no paraíso, pero dende logo nesta vida, se morres non hai marcha atrás. Intentamos que a xente se conciencie que donar é importante, que o día de mañá pois se pode tocar a él. Moi posiblemente destas 100 e pico persoas estarían trasplantadas todas se non houvese o número de negativas á doazón que hai. O ano pasado en Galicia houve en torno a 30 familias que dixeron non á doazón. Seguramente se non a doazón foi unha decisión non pensada ou no momento que unha persona morre é difícil cambiar, mudar o teu sentimento, non? Porque a doazón de órganos é un acto altruista que permite que outras persoas sigan con vida. É o único tratamento sanitario que depende da solidariedade. O problema do trasplante hai moita xente que se ve na situación, é unha situación moi dura, que tienes unha persona, un irmá ou un fillo, un pai ou unha mai, que no momento de donar a cada un dolle o seu corazón. Pero, bueno, tamén é unha maneira de dar vida a outra persona, e ainda que se quita unha, pois se pode dar 8. Se non levase 18 anos trasplantado, que é o que levo, seguramente non estaría falando aquí contigo.
O Día Mundial do Ril celebrouse simultaneamente en 50 cidades de España, baixo o lema "Protexendo os teus riles, coidarás o teu corazón". En Santiago de Compostela, un grupo de enfermeiros voluntarios da Escola de Enfermaría estiveron a medir de balde a tensión arterial e as pulsacións, revisión necesaria para a prevención das enfermidades renais. A enfermedade renal é unha gran tapada, os riles non doe. Non che pasa nada, sigues traballando igual, sigues orinando, non che pasa nada, ata que se estropean. Como previr esa enfermedade renal? Bueno, pois medíndote a tensión periódicamente, pois cando vayas ao médico de familia, sobre todo se xa tes 40 e tantos anos ou se tes outra enfermidade, mírate a tensión. Se ao mesmo tempo che poden facer de cando en vez unha proba de azúcar, de glicosa, pois mellor que mellor. Un buen control de tensión en el caso de que sea un paciente hipertenso y hoy en día la diabetes, que es realmente una de las causas, y no la que más motiva la entrada en diálisis, un buen control de la diabetes, ¿no? Y la hipertensión, ¿no? E aínda que previr é realmente vital, cando os riles fallan a situación é irreversible, pois a enfermidade renal crónica non ten cura, tan só 2 tratamentos, a diálise ou o trasplante. Todos os enfermos, todas as persoas que enfermamos, temos tratamento, xa sexa hemodiálise, xa sexa diálise peritoneal, que son os 2 tipos de tratamento renal sustitutivo, ou ben trasplantados, como é o meu caso, moitos dos compañeiros e compañeras que aquí estamos. Una vez que el enfermo está en diálisis, bueno, la calidad de vida no es como un enfermo que no tiene que hacer diálisis, pero se ha mejorado mucho en los 2 sentidos, ¿no? Hay enfermos que prefieren venir a un hospital, estar 3-4 horas haciendo su diálisis a través de su fístula y olvidarse el resto del tiempo de lo que es el tratamiento, y otros pues eligen la diálisis peritoneal, que la hacen en su casa cómodamente y no tienen ninguna bicolación, salvo las revisiones periódicas que tienen que hacer. E para aquelas persoas que precisan un trasplante de órgano, a solidariedade da poboación é fundamental. Para o cal Alcer traballa na promoción e na busca de persoas dispostas a doar os seus órganos a quen os precise. Como dicía un amigo e ao mesmo tempo coordinador de trasplantes, aínda que sexa por egoísmo, existen 5 posibilidades máis de que sexamos candidatos a trasplante, como foi o meu caso, de que podas ser donante de órganos, non? Ou, como decía outro médico, o doutor Buitrón, hombre, lo que van a comer los gusanos, que lo disfruten los humanos, ¿no?